Que tal? Moi boa tarde, benvidos a Asuntos en Directo. Moi boas tardes. Estamos mellor que Tania e Rubén, parece ser. É que eu non sei o que lles pasa, porque sempre están alegres, contentos. Eu iba ao baño fai un momento, estaban a grito pelado. A verdad que nunca fixeron semejante cousa. Algo grave lles está pasando. Sí, porque non é normal. Neles non é normal. Non é normal. Bueno, agardamos descubrilo ao principio do programa. Ai, é que os Pili temos un programón máis divertido. Bueno, Villa Garbanciña, ao final. Home, a ver, eu creo que sí, porque, a ver, outro día dixo que la viña antes da Feira do Queixo de Arzúa, que é a semana que ven. Entón, un máis un, sí. É que ten que vir hoxe. Eu non me fío nada, Rocío. Ti crees que igual non? Ti estás ilusionada que veña, sí, eu unha creo que cousa o loca. día. Hoxe o día, Pili. Comezamos o programa ou non? Ode xa ahora, venga. Que comece xuntos. O que ximos facer seguro esta tarde, Pili, eso encántame, e seguir repartindo cartiños, Por non? suposto, estén moi atentos aos concursos do xamón e dos garabanzos. Chámenos 610-7722-55, ese é o noso teléfono. Porque ese bote dos garabanzos, Pili, telo quentiño. Están 420 euros. E ademais teño unha noticia, Pili, que hoxe estreamos concurso. É verdad que estreamos concurso. Non só vas a ser tía que dende aquí co xamón chames algunha casa galega e que as nosas reporteiras, ademais de repartir alegría por toda Galicia, tamén van a repartir sorte, mirade. Sao saben, as reporteiras máis guapas temos en Pois a xuntos, verdade por que favor, sí. guapísimas as tres. A verdade é que é así. Así que estén todos moi atentos porque por aí por onde anden as nosas reporteiras Pode igual que lles la cae pregunta unha da cesta. Bueno, e Pili, ti lembraste dun rapaz que tivemos no mes de xaneiro no noso Asuntos Quero Ser Artista, que veu moi emocionado, que se bloqueou, que se quedou en branco na actuación? Ai, o que cantaba... Mira, sí, aí sí, sí, estamos sí, vendo. a Juan, mira, sí, sí, ese día sí. que estaba o mestre Joao que nos deixou a todos tal, que lle Que dixemos... lle demos outra oportunidade, pero que tampouco foi capaz. Eso é, e que lle dixemos, bueno, tes que volver a xuntos e tes que repetir o número porque o facías fenomenal. Bueno, pois hoxe ven o programa outra vez. Canto me alegro, de verdad, canto me alegro. Ai. Canto me alegro. A veces o pánico escénico e os problemas que temos un dentro fan imposible as actuacións, pero hoxe eu creo que ven con moitísimas ganas de facer a súa demostración Ai, aquí. pois verémolo despois nos Asuntos Quero Ser Artista. Hoxe moito sol non fai as cousas como son. No, hasta os notes raros non se xuntaron como outras Ai, veces, Dios mío. tan raros os Bueno, rapaces. a ver, Tania, Rubén, por favor. Ah, mira, aí siguen. Sí, siguen. A ver, queridos. Na tele no. Sabedes que vos adoramos, todo normal, isto é unha familia, un día vense de mellor humor, de peor humor, pero, de verdade, que vos pasa? A ver, Rocío, eu respétote moito, sabes que te quero moitísimo, a ti e a todos os compañeiros e a audiencia, pero o que nos pasa hoxe é algo personal e non queremos contalo aquí. Non queremos que afecte o programa tampouco, a verdade. Bueno, Nos facemos o noso traballo hai igual. que poñer cara alegre porque estamos nun programa en directo. Bueno, Bueno, pues intentaremos, habrá que Pili, rir tes un razón, poquinho intentaremos, Bueno, pues que non se disculpade. vos note a hora de cantar. Vale, tes razón, lo siento, de verdade. Bueno, pois ánimo e arriba, vale, rapaces? Vale. Veña, este aplauso para Gracias, chicos. De nada. os nosos cantantes, porque, bueno, a ver, que non todos os días se pode vir aquí on fire, sei. pero bueno, ai, madre mía, bueno, Rocío, decirche que seguiremos pa semana con Entroido, porque en Cacheiras volveros a suspender este fin de semana o Entroido, pero será o fin de semana que ven. E levamos así. É que o tempo non nos acompaña. Oxalá pa fin de semana que ven teñan sorte e poidan salir, porque teñen unhas cousas máis bonitas preparadas. Xa, Veña, ánimo. a verdade é que o mal tempo é unha faena, pero a verdade é que pasada, que a xente está chovendo, está tronando, pero busca solucións. É que mo di o refrán, o mal tempo Claro que boa sí, cara. para disfrutar do Entroido, que sempre apetece. chova. Ese chove que chova, Boas claro que tardes. sí. Hombre, Falando de chover, mira quen Garbanciña. caeu. Mira, canta. Que tal? Estarás acollendo a maleta para vir, non? Como para ir? Xa debía estar aquí, Garbanciña, boa tarde. No, a ver, é que eu veño exactamente a decir isto, porque xa Que? vos escoitei varias veces. Eu hoxe non vou a ir hasta o programa. Xa cho dixo. Xa cho dixo. Decepción. Xa cho dixo. Pili, Pero- tenche medo. Pero Garbanciña, pero como faltas a túa palabra? Non pode Non falta ser. nada, non falta nada. Como que non falta nada? Mira, Dixeches por sorte que favor, ibas. compañeiros, imos a polo vídeo. Isto foi o que nos dixeches o domingo, Garbanciña. Home, Garbanciña, que? Dixéchelo ou non o dixeches? A ver. Ui, que está de subidiñas.
Home, non sei. Onte que dixo que estaba poñendo as mechas, non? No, eu agora estou na bata da casa, no salón, teño que ir a peinarme e non vou ir así con trapos. No, claro, xa estaba onte na Mira, peluquería poñendo as mechas. A ver se se aclara, Voume porque... poñer seria. Molestando a mesma hora, a hora da sexta. Mira, está desenfadando ao meu marido. Como? E Non me isto así fastidies que funciona. entrou o marido tamén, é o que nos faltaba aguantar o marido tamén. Pero isto... Pero quen falou vai? A ver se lle Que vou pensades chamar... que vivo sola e que amargada como a vos. A ver se vou traer eu ao meu tamén. Colga Ai, aí. mira, madre Olga, mía. Mira, Garbanciña, dígoche unha cousa, voume pomer, sabes que querote moito, pero voume por seria. O equipo deste programa fixo unha investigación sobre ti, pero unha investigación concienzuda. Home. Así que vouche dar un ultimátum, Garbanciña. Son as 4 da tarde. Ou apareces aquí como nos prometiches en 20 minutos ou emitimos a investigación que fixemos sobre ti. Ti verás. Rocío Delgado. Ti verás. No. Poñámonos serios. Que non pode ser, que non pode ser. No, porque podemos xa me estás molestando que bastante. non podemos xogar así coa xente, E por encima con Garbanciña. amenazas. Pero esta señora quen é? Pois Vamos a ver. Fixen que hoxe non iba a ir e non vou ir e punto final. Basta xa. Pois, se non quere vir Atento ás hoxe, consecuencias. se non quere vir hoxe, este atento porque hai xente que chamou pos garabanzos. Claro, imos xogar. Garabanciña. Que? Aí queda a cousa. Miña nai, que esta música 20 pome minutos. bufete, terror. Mira que me Tic-tac, podía esperar tic-tac. ser así de rastrera de Pili, Rocío. Tic-tac, tic-tac. Pero Ay, de no. ti no, Tic-tac, De ti tic-tac, no. Garbanciña. Deixe a vir que ainda vai levar máis. Veña, Isto é xogamos todo o light. que? Non sei, Garbanciña veña. xa sabe que Veña, senón... Rocío, de verdad que temos 420 euros, isto está subindo e despois non vai haber que na Juan de si temos que repartir moitísimos máis cartos. Vamos ca primeira chamada desta tarde. Hola, moi boa tarde. Hola. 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 Como te chamas? Noelia, Noelia, onde estás? en Ferrol. En Ferrol, e que tal tempo está hoxe por Ferrol, bonita? Bueno, un pouquiño malo, ¿verdad? Malo, sí? Vaya, por Dios, Sí. como en todos os sitios, creo que hoxe. Bueno, Sí. vamos ca primeira cifra desta tarde, Noelia. Cantos garabanzos pensas que hai na urna? Porque unha pista non me podedes dar. A ver, Garbanciña, Sí, espera, non se porque te hoxe mola, hoxe está está un un pouco poquinho cabreada, tensa, está non un sei pouco se... tensa. É unha pena, Noelia, porque ao final van pagar xustos por pecadores. Porque estou moi enfadada ahora mismo, entonces... Dalle unha pistiña, pobriña. Si ela non ten a Bueno, culpa. Noelia non ten culpa, veña. Non ten Onte culpa. quedamos que hai entre 62.490 e 62.533. E non vou decir máis pistas Vale. porque... Venga, lo digo todo. venga, Noelia, sorte. Pois a ver, vou dicir os 62.528. 62.528, non é mal número. Moi redondiño, moi bonito. Sí, que tal, Non che vou Garbaciña? preguntar ni se che gusta, Pili. No, non é correcto. Non é correcto? Oh. Hai menos garabanzos. Noelia, tes outra oportunidade, bonita. Venga, a ver se van eses 420 euros para Ferrol. Non escoitei ahora moi ben. Que dixo? Uns pouquiños menos? Uns pouquiños menos, sí. Menos, Ou uns dixo. moitos menos, Sí. non sei. Como complica vale, esta muller, pois, como complica. Os 62.000 Sí, 518. 62.518. Bueno, Non está mal ese número, a mí gusta. sí. Pero alguén che preguntou se gustaba. Bueno, a mí gustame. A usted, Garbanciña, polo que vexo, A non. min gustame, é moi bonito, pero non é correcto. Hai menos garabanzos. Que pena. Noelia, un bico enorme para Ferrol. No, cariño, síguenos chamando. Moitas grazas. Bueno, mira, Grazas, Noelia. Ai, Rocío, dime, Pili. se non se calma, eu penso que máis chamadas de momento non vou a facer, porque de verdad non teñen por que pagar os... Eu, do Os marido de nosos Garbanciña, era un que xiro chama- dos acontecementos que non agardaba, Pili? Ha de ser como ela, así, roñón. Madre mía, Roñón. madre mía. Vense culebrón. Bueno, que falamos de garabanzos, entran como ganas de comer, de cocidiño, Ai, ¿no, sí, a ver, Pili? claro, pero aquí non entra. Estamos nas horas pues de comer cocido, de Neste festa. programa, me Son as refiero. 4 da tarde. Ondiñas veñen e van, non te vayas rianxeira, que te vas a marear.
Esto é tele interactiva, Sí. La señora siga, si me gusta. Mira. Eu pregunto vos, rapaces, tedes algunha manía neste sentido? Dicir, entendedes esta polémica? Eu perfectamente. A ver. A mí se me sirven un café nun vaso de cristal, penso que estou de despeñaperros para baixo. Pero aquí hai que protestar por todo, chica. É como estaban na casa. Pili, eu teño unha taza de café para cada día da semana segundo me sinta. Claro. Hai que ser... Claro, é que cas cun caso do café podes tamén dar mensaxes. Tú imagínate, esas podes dar unha mensaxe positiva para ti ou poñerlle a xente unha taza que poña non me rayes. Sí, pero por exemplo, Manel, claro, o que digo nos restaurantes é como que perde calidad o café se o pos nun vaso de cristal. Bueno, eu digo, non sei as manías que teñen aí de mandar mensaxe. A mí un mensaxe que me manda un café é nunha boa taza. Ter sempre as orellas para collelo. Exacto. Por favor, fabriquen máis como se as tazas de dereita, porque as de izquierda non dou collido ben. Pero de sempre en taza. Claro, porque así podes meter as mans, que eso tamén é Pues a moi... mí, Poñer as mans así hai no sitios, café. a mí tamén igual, con tal de que sea un café con leite, dá A mí é que en vaso dá má sensación de que cabe máis. No, aparte de que hai vasos chulísimos. Bueno, que Pero non che gusta a sensación esa de collelo así entre as mans, nun día frío, tomar un cafeciño agora en febreiro, así ca cunca así nas mans. E logo que de cristal non podes coller tamén. No, porque queima. Porque aquí no norte temos que tomar o café por riba dos 25 grados. A cerámica é máis cómoda. Claro, baixando do padornelo podemos tomar un vaso. É que vaso hai redondo, non hai, é Bueno, unha e mirade esta outra nova tamén moi curiosa que ten que ver co uso da auga termal para cociñar, que isto é algo que eu non o vía vir, a verdade. Temos un tesouro en Ourense, que esa cantidad de auga termal subterránea que temos, pero que mirade, que hai un restaurante que quere facer pois dese tesouro virtude e cociñar os platos con agua termal, porque din que aumenta a calidade deses platos. Pero sea que cheira. Como che? É que eu iba a dicir, enviamos Porca de Caldas de Reis, telita, Cheiran todas porque todas cheiran a xofre. Por Eu eso. entendo. Pois sen dúbida, verdad? Tiña unha pinta estupenda esos platos cociñados con agua Pois sí, a termal, verdad que sí. Probalo, pero Terá que probalo. non podemos facer veredito visual, temos que facer veredito Efectivamente. gustativo. Mira, Javi aquí que pronto aprende pedindo comida, dos sitios onde imos. Sí, señor, sí, señor. É que nunca nos la traen, entón hai que pedila todos os fines de semana. Claro que sí. Por certo, e outra pregunta, rapaces. Vos onde facede a compra? Ides ás prazas de abastos, ao mercado, como de toda a vida, ou confesade? Non. Eu teño que confesar que non. Vou o que máis preto da casa teño é o supermercado e unha froitería que teño, que por certo me saudan sempre, que é a miña froitería pero a praza de abastos quedame un pouco a desmán, entón por comodidade vou ao super. Por distancia, por aí. Eu si podo ir á Plaza de Bastos, vou á Plaza de Bastos. A pescadería, vou á pescadería. Vou á frutería, vou á frutería. O que pasa que a mí quédame estou en Cacheiras, quédame a Plaza de Bastos a máis cerca en Padrón, en Santiago, e non soy moi a menudo, pero soy, e cando vou me encanta. Bueno, claro, avisábanos que isto estaba pasando aquí, al lado, detrás do escenario. Que estábamos coitando os gritos que non era normal, Unha nova Aquí. discusión, ambiente, a verdade, moi tenso, non? Sí, home, como para meterte no medio hora tal como está aí. Entendo polo que din que parece un problema laboral, non? Que quere marchar. Que quere marchar. A mellor teñen que actuar á noite, está chovendo e non queren, eu que sei. No, pero parece algo máis profundo, Pili? Parece que teñen un conflito, unha diferenza de criterio. A mellor tampouco lle gustan os traxes para a próxima temporada. Pode ser. Home, pero por os traxes non se poñen Pero por los así, traxes, ¿no? tú crees que discuten? Ai, sí, eu discutiría. Sí. Sí, porque ir en bikini, no. No. Uf, pois... Pero Rubén E a dice que mellor, eu conozco a Tania, a mellor talle dicindo que poña un taparrabos solo po ano que ven nas festas. Eu conozco. Rubén, niégate. Sabéis que son estes dous, eu creo que se están discutindo por algo. A ver, eu vexo aquí na escaleta que teñen que actuar en breve outra vez, a ver se conseguimos irlles sacando pouquiño a pouco, con cariño, que lles pasa, non? E que nos conten a ver, porque a mí o que me sabe mal, non? Que afronten o programa así con este baixón. Sí, porque sempre cantan uns dous xuntiños, pejadiños aí, que ven, verdad, que dan... Non se lles notaba demais nada tal. Bueno, a ver se imos averiguando. Bueno, nos seguimos. Bueno, falamos agora de outro protagonista da semana, Sebastián Yatra. Estar con todo el mundo.
música, Pili, senón chámayo, porque chámayo. Yatra No, que non me chama. cae ben, que non me saludou no Revenidas, entón xa non me cae ben. Pasai por delante e dixen, adiós guapa, non me dixo nada. Aí hai conflito. Vamos, Cruz. Bueno, é que Yatra esta semana estivo de actualidade porque fixeron unha entrevista e dixo, ollo que el, bueno, pois que non pode ser fiel pasado un ano de relación. Mirade, que sería infiel aínda que estivera namorado se a relación dura máis dun ano. Que despois dun ano, eso de ser fiel, pois que xa moi complicado. Porque decía Carlote que vas a unha festa, que claro, ser fiel é moi complicado. Ti como ves isto? A min dame pena que fale das relacións como se foran yogures que se caducan, sabes? A partir dun ano, a partir de aquí non. Canto lle durou a Aitana este? Pois non se sabe por que non o quixeron recoñecer así abertamente. Estáme dicindo por aquí que un ano xusto. Un ano xusto, entón caducou despois. E despois chegan unhas edades donde sí Que tes xa que máis estar... vale conocido que bo por conocer, a verdad. Volver a empezar outra vez desde o principio. Que pereza, non? Verdad, Sí. Pero que un ano tampouco é moito tempo. Quero dicir, eu creo que un ano é un pouco proba de rodaxe. Quero Total. dicir, se algo non dura un ano, o que non está de ser, non está de ser. Non está, mira, eu tuve 13 anos de noviazgo. Anda. Ele é o 25 de casada, vou ter a conta 38. Pa que cambiar ahora a estas alturas? Para. É unha cousiña fiada con isto, vale? Que isto tamén é como unha conversa moi típica cando falamos das parellas. Dormir xuntos ou non? Porque, mirade, saiu fai pouco un estudo que di que isto de separar as camas ou ti nesta habitación, ti noutra porque roncas o que sesa, é preludio do divorcio. De feito, xa se inventaron un termo en inglés, sleep divorce. Non sei, pero eu esta noite, por Dios... Pois se foi mo gran o tema. Bueno, non o matei, non o foguei ca almohada porque diabo non quis. O que demostra que ás veces a distancia ter cada quen o seu propio cuarto, ter cada quen o seu propio espacio, está moi ben. Xa o decía Virginia Woolf. Unha muller ten que ter diñeiro e un cuartito pa ela sola. Xa, pero... Eu me divorcio, ou se me divorcio, se chego a estar casada, se teño que dormir sempre na mesma cama que a mesma persoa. Xa, pero mira, Pili, aí... Bueno, está ben, home, sobre todo no inverno, fai frío. Eu digo unha cousa. Metes os pés. Eu estou acostumbrado a dormir en cama xuntas. Sí, pero ti ten o corpo do meu marido. Sí, Cando más o estamos menos. dormindo, pejada na volta. No, pero para, Pili, para. Hoxe non te tocaron camas separadas. Eu non me di en conta. Ai, caín pola xunta. E sin arrimar os pés, a la mão pola xunta. Dios mío, querido. Ai, non, que va. Seguides igual de enamorados que cando vos casástedes? Ou ese cosquilleo do estómago dos primeiros... Si estamos enamorados como cando nos casamos. Sí. Sí. Igual. Carmela? Co mismiño, de verdad que sí. E despois tamén o que dixo Pili antes, por tanto tempo, pues, que mellor o conocido que por conocer. Tampouco infiel de pensamiento, tampouco. Tampouco, Porque Pili, non. tampouco... Ni pola idea, se nos pasaba. Bueno, eu creo que tiña que abandonar Carmela a sala para que él fuera realmente sincero. O primeiro acierto foi o verdadeiro. O primeiro foi o verdadeiro. O sea, se o primeiro era cego, o amor cego foi o amor verdadeiro. Usted foi a única muller que coñeceu? Sí. Ajá. Ela tamén penso por ela. Eu tamén penso por ela que foi o primeiro home que conociu. Entón está ben, Rocío, está moi ben. Que leven tantos anos xuntos. Cada un, Sí. os dous foron os primeiros, sabe? Porque se inventa outra xa conoceu outra cousa, sabe como é a Eso co primeiro ano. A miña admiración, por vos, crece exponencialmente, porque despois, Pili, do que presenciamos aí, de verbos tan así enosados, non sabemos por qué. Logo chegar aquí ao escenario. E dalo todo. Eu é que eu alucino, de verdade. Sí. Bueno, ao final... Arreglastes, non? Non, é algo que temos... Que non queremos estropear a tarde, de verdade, Pili, Rocío, compañeros. Queremos vir a cantar, a pasalo ben, xa está, de verdade. Sí, Es que... non queremos que, vamos, que afecte o programa nin nada. Nos imos facer o mellor Non vos posible. preocupedes, de Pero verdade, se vos non pasa podemos nada. axudar en algo... Gracias, Pili, Non queremos de ser verdade, molestia, pero... Pili. No, pero igual podemos pensar entre todos. Bueno, a ver, ímolo agardar para nós. Sí, mira, mellor non imos presionalos. Vos sabedes que o que necesitedes,
que aquí estamos, vale? Gracias. Veña, para arriba, rapaces. A que agora fixemos o concurso dos garbanzos sobre as 4, non, Pili? Sí, por aí, non? E que lle dixemos a Garamanciña que tiña uns 20 minutos. 20 minutos para chegar. Xa pasaron. Xa pasaron. Eu se che dixe que non iba a vir, pero ti, arre que arre. Dirección, veu Garamanciña? Non. Non. Pois fixeches unha amenaza. Bueno. Unha advertencia, unha advertencia. Sí. Unha advertencia. Non, non me extraña que non viñera, porque co día que está Tamén é verdade. había de estar No, hai que espotrada no cumplir, hai que sillón da cumplir ca casa. palabra dada. Tiña dixo que viña, non veu, Non veu. Pero mandastes Mira, un equipo a súa casa. imos a investigar cousas sobre ela. Mira pa que o río. Pa jardar os garbanzos. Claro, teno todo. Teno todo hilao. Ai. Hilao. Teno todo, Garamanciña, ti verás. Imos a seguir sacando trapiños O sucios. sea, que estamos na porta dela. Estamos para íranos contando, a ver con quen fala. a ver si nos a abre a unha amiga porta, súa, porque- tal. Bueno, Noé. Seguimos percorrendo Carballiño, que alguén non se leva a cesta. Vou seguir A ver se está percorrendo estropeado. Carballiño. Claro que sí. Noé, lémbranos cal é Aquí nadie colle hoxe. Noé, lémbranos cal é a pregunta clave que llevas facer a xente que bueno, cando ti piques... Voy a decir. ¿Para qué me molesta? Para gañar a cesta me teñen que responder. Iso é, pois a O sea saber. que vai ser unha molestia moi positiva. E escoitar sempre o gran Santiago Pemán, sí, sí, Ademais, iso de marexá de force, telo moi sinxelo, ben? Ten algún xamón no reo? Bueno, a ti che vou contar o que jardo no horreo ahora. Antes Mira, non jardaba xa ese vos xamón. dixen e fui moi clara que non estou preparada hoxe para ir ao plató. Entonces, non sei que parte non entendéstedes, como vos lo teño que explicar, pero deixade de poñer vídeos de min que non lle interesan a ninguén e a lercha esa que mandástedes que non pregunte máis. Chamoulle lercha, Rocío. Compadín non. Padín non te metas. No. É que era Como repite a Garamanciña que dice... ¡Lercha! Lercha ti. Mira, é unha profesional que está facendo unha cobertura informativa. Sempre do teu carón ata agora, Tal vez está traspasando unha propiedade privada. Eso. Pero está facendo o seu traballo de investigación, é unha xornalista. Esta E é vostede non ten palabra. Esta é a típica cai na aldea que protesta por todo, digo eu. Que lle tapa. Malas personas todas. Bueno, he de dicirche que esa veciña non falou mal de ti, Garamanciña. Bueno, pero que necesita ten Mari Carmen de aguantar que veñades cas vosas tonterías? Pero Pois ben da ven cabeza non estás, asuntos. que co día que está hoxe, como se ocurre colgar a roupa fora? Porque estaba abrigo, lista. Pero bueno, moi ben da cabeza non estás, o digo eu. Bueno, rapaces, que eu xa non aguanto máis. A ver, Que pasou? Tania, Rubén, pasade, por Ai, favor. bueno, e te están berrando. Aquí están. A ver, Hai que falar as cousas, hai que falar as cousas. Sé que Javi sempre ten razón, é así. Hai que falar as cousas. Pili, ti confías no casting que podamos ter hoxe aquí no TV? Sí, por supuesto. Por Sí, supuesto, ¿no? como Bueno, non vou comer. vos aí, bolas tres, toma Sí, sí, de notiña, aquí, bueno, pues... Tendes todos unha pinta de traballar nunha orquesta que madre mía. Pero... Tes máis ti. Por que non? A ver, dá cara. Ti de que tes cara, porque non o sabemos. Sabe Dios, por eso non ven. Tens gasolina aí? Garbancilla podría venir tamén a facer o casting se quere, ela, Garamanciña, non podes Ela non ofender vai así facer nada. gratuitamente, Garamanciña. Non? Home, pero eu que me dá o corpo, es que pintas de traballar non a teñen, A min esta muller deixame sen palabras. Garamanciña, queres que saquemos a terceira parte da investigación? Porque temos máis, Queres? Saca. A ti dixenche algo, Rocío. Queres? Non, pero que? A ver, eu teño que defender a xente que Pois non veña, é saca, lista. Veña, adentro. Rocío, que máis averiguaches sobre Garamanciña? Ida por riba desafiante. Garamanciña, algo que dicir? Rocío, digo cheu porque está a televisión ali que falaron ben. Ves? Esta é a que está peleando todo o día polo marco da Leira, digo eu. Colgou, Pili. Que mal educada. Madre mía, Non é maleducada, se che dixen. Agora cala, despois de rajar. Bueno, Ti vaite sobre seguro Entonces, porque estás no caso. eu estive pensando, tamén aquí é un pouco complicado, pero con Pili. moi ben. Sí. Home, vas a bailar bachata ca raíña da verbena, Sí,
Pero que a bachatas tamén para probalos, non? O meu é o baile de maio. Nico, estás de acordo? Albán, tamén tuveche mala suerte, home, foche collera que peor baile de todo o equipo. Que veña ela. Bueno, enseñámonos mutuamente, verdad, Pili? Non hai Sorte, problema. meu rei, sorte. Eu deixome levar, Eu ignoro, non sabes aí quen fala por aí. Deixanos quedar mal, hoxe quedou de vir ao programa non veu, sabe Dios. Anda a xenxearnos, a ver que pesca. Si, pero teñenos que poñer música, non vamos a rir. Como é? Tú y yo vamos juntos desde que nos vimos, subimos, bajamos, lloramos, reímos. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero tu sabor. Faino moi ben. Faino moi ben. A verdade que, bueno, Igual é que tamén tuvo un gran apoio, porque tu bailando bachata coido contigo, Comigo bailando quedose solo. Bueno, Pili, estamos aquí a falar que tamén podrían casarnos Pili como bailarina po grupo, Sí, tamén. Bailando bachata, cuidado. Non te animarías? Ai, a mí se me poñedes un body. Ai, sí, o Cesania. Pues solo de brilli. Hombre, unha boa idea Pero sería, unas poucas plumas ao dedo. Pero José ben, non? O sea, baila, Moi ben, José. Todo hai que decir que, a ver, as tablas de Pili fan que un se sinta seguro a la hora. Claro, por favor. E xe dicía antes, estabas bailando bachata ca raíña da Eu verbena, creo que o os sea. dous aí en plan un baile e cantar os dous. Nos creo pa un que sería segundo moi- pase, así, unha sesión vermú. Aí ás 4 da tarde. Sí, pero ás 4, antes non, Ás 4 da tarde, non podemos madrugar moito porque temos unha edad. Facer os ¿Gustó suaves con o flow coreografía. del bailando ou non? Sí. Gustovos, eu pola cara, dentro de que, en fin, Pili, non lles encaixaba ninguén, de verdad? Eu contrataría os 4. É que fina. Eu os 4 contrataría. Non sei. Un cas maracas, o outro co... Sí, Outro pa que leve a merenda. Un axudante de Tania para axudarlle a cambiar o vestuario. A música iba para lá, a No, música iba eu para iba Santa ben, o Comba. que iba mal era a música que non la metieron a tiempo. Bueno, Bueno, en fin, queredes algo máis de Manel? no, mellor que descanse. Para cantar. Ahora, mi música de verdad. Mira, pero con Pili, que ensayo. vemos pasa aí, No, dende a ya, barriga. claro. Bueno, las manos arriba. Todo Claro, pero moi, esto- moi elegante, moi tal. Te do pago que che estaban querendo tocar. Non te Hoy metíanse polo medio, andaban a fumar e a beber. Pois unha patada, ponga. Falta verbena, falta un pouco de verbena. Claro, claro. Estaba a claro. falar aí de chimpancés, ¡Que Pero qué envidia! alegría. ¡Que envidia! Pili, qué bueno. ¡Oh, que envidia! Primeiro O día primeiro xa. día, claro, e nos poxamón 80.000 días. É que temos aí a esa que es a jarbanciña que nos está Bueno, amarrando. é que imagino aí a xente do Carballiño, non é fe? Eu consello a miña compañera Tania, que sabe que a quero moito, e en vez de grupo Tania, cambiaría o nombre, poñería Tania Veras e los chamaqueros. Bueno, é verdad. É verdad. Tener en conta, Pili, tener en conta. Rapa, que Merche levou a cesta, Pili, que alegría, Bueno, o primer día que regalamos unha cesta, xa tuvo moitísima sorte. Sí, gústanos como me este alegra. concurso, Esas, e logo, Pili, que nos queixámonos menos. Por Esto é suposto, así. sí, a verdad. A verdad. Esto é así. E vamos menos ao médico tamén. Tardamos E cando máis, vamos, Muri, ao verdad? mellor... Bueno, as mulleres sempre pensamos máis alá que nos mesmas, entón... Atentos, Hola. Uy. Ai. E vuelve Falando la de infarto. Esta non colgara. Falando de infartos. Home, garabanciñas, has che paso o enfado ou que? Bueno, É que, non de antes todo. é que antes colgaches, digo por eso. Eso, ti remexe. No, só vos veño a decir unha cousa. A ver, Unha cousa. que che pasa? Que vos quero decir unha cousa. Igual é unha sorpresa. Pero quero dicila xa. Que pesada eres, Pili. É que temos máis cousas que facer, chica. Vamos a decir que hoxe non vou ir a xuntos. Non se sa, non. 6 e 7 da tarde, pois algo imaginábamos. Pero, nos minutos, vamos a decir que día aparecerei. Pero
Eu só che pido unha cosa, esta vez non nos digas unha cousa, nos metas a ilusión no corpo, falo por mí, non por Pili, porque Pili, pois, creo que moitas ganas de verte non ten. Eu sí, o sea, non nos metas a ilusión no corpo para nada. Non hai que ser moi listos, Rocío. Non hai, a ti tampouco, Carvaciña, non hai que ser moi listos. Dixeches que ibas a vir antes da festa do queixo. A festa do queixo é pa semana que ven e se supoñía que viñas hoxe. Tens ganas de verme, Pili? Puf, co locura. Vasme dar bicos, é todo. Oh! Non te apures, igual a vos unha sorpresa, Pili. Eu non lle creo nada, isto é como o conto do Pedro e o Lobo. Que ven o lobo, Caravanciña. E ao final A ver se ao final non vou a ir por listo. Pois xa sei eu, Pero xa dalle todos unha marcha, que estás moi nerviosos. Non lle toquemos o garabanzo como di ela, veña. É que eu odio a impuntualidade. Por eso sí que Non eu- a soporto, non a soporto. Son as 10, chico. Claro. Pero mismo cando quedo con persoas para tomar un café ou para cenar ou calquera E cousa. se podes chegar 5 minutos antes, mejor. No, sempre chego antes. Ese é un vicio que teño, que chego antes. É bon vicio. Que pedide cita porque xa están Pili e Rubén preparados para dar cartiños esta tarde, Pili. Ai, sí, estamos para iso, Rocío, que sean puntuales para coller o teléfono e para que nos lle deamos este maravilloso xamón. Que fai tempo que non facemos, Rubén. Non o facemos, recordamos a xente como hai que facer, a que vai a cousa. Eu fago unha chamada aleatoria a donde cadre e fago esta pregunta: para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Si me contestan eso, levan este maravilloso xamón. Que lles parece? Veña, que a tarde está maravillosa para levalo, para comelo e Non para é momento de ir ao baño agora, Pili, Ai, é senón verdad. estar atentos. A excusa de sempre de ir ao baño. No. Dalle, entonces, Vamos a a ver ver. si temos la primeira chamada da tarde. Ai, que nervio, Rubén. Fai tempo. Mira que suerte tuvo Noelia que dou a cesta. É verdade, Pero aquí hai un ambiente desde que nos chama, creo que desde que está Garbanciña está metida Garbanciña. sempre. Primeiro tono. Hola? Diga. Hola, boa tarde. Hola. Para que son os puntos? Como? Para que son os puntos? Que puntos? Oh. Con quen falamos? Como te chamas, bonita? Hola? María del Carmen. María del Carmen, estamos te chamando en directo desde o programa Asuntos da Televisión de Galicia. Son Pili Pampín e queríamos regalarche un xamón. Pero Vaya, muller. pois xa non hai oportunidade, porque non nos contestaches o que queríamos que nos contestaras. Claro, como vou eu contestar se non vexo a televisión de Galicia? Non estaba na televisión. Porque teño 90 anos. É que, muller, Ai, pero pero hai que ver un pouco a claro. televisión para desconectar. Vexo mal, oigo mal. Vaya por... Pois o sentimos moito. Sentímolo moito, pero moitísimas gracias por collernos o teléfono, vale, bonita? Vale, gracias. Un bico, meu amor, chao, cariño. Hasta luego, Dios. Ai, que pena, ten 90 anos, pobriña. Claro, aí había que comprendela un pouco, pero sempre cadra mal, Cadra mal, os domingos son regulares. E non podemos chamar de novo? No, eu creo que xa non, va. No. Bueno. Millor vamos lle dar Veña. paso a Rocío. Bueno, non pasa nada. A última vez que destes o xamón foi ademais triunfal, que foi o día de Regina dos Santos. É verdade. Que viñeron e todo aquí a recollelo. Non perdemos a esperanza. Quiero ser artista, juntos, lo protagonista. Con peles farrapos, con trajes de trapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos, quiero ser famoso. Juntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre un escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Xurado. Buah, que concursantes temos, Sí, complicado. Bueno, estes teñen unha tarde bonita de xurar esta tarde. No, sí, de sí. xurado, quero dicir, xurar, Sí, no. sí, sí. Non xuraron nada, No, perdón. xurar tamén xuramos de vez en cuando. xurado. Bueno, ganas de
de ver os rapaces. Teño ganas, ainda teño forzas. Sí. Ganas para qué? Para ver a xente, que non estamos tanto xurado, pero non estamos cansados. Pensei que era de xurar, perdón. Bueno, onte, por certo, a Rubén gustoulle moito o candidato Toti, que é o noso primeiro concursante que imos a recibir na nosa final. Toti, adiante. Como estás, Toti? Muy ben, muy ben. Onte, verdad, Rubén, dixeches que llevías madeira de artista. Sí, este quizás home. son tuvo algún pequeño fallo, imprecisións vocais, como nos pode pasar a calquera, pero como que intuín, como que si él quere, pode conseguir unha boa proxección, tería que moverse, acudir a sitios, sabes que isto é chamar a todas as portiñas, e creo que chamando, alguén vai te abrir unha porta moi grande. O fixo moi ben, Toti, onte, moitas ganas de volver a escoitarte. Imos en xuntos, en directo, sabíamos antes da publicidade, onte deixounos a todos abraiados co seu talento. Moitas ganas de escoitar nesta final semanal. Toti, outra vez, un aplauso. Bueno. Quiero ver a todos bailar salsita, conmigo. Y vosotros de pie también. Venga, vamos allá. Déjame mentirte. La foto que subiste con él diciendo que era tu cielo. Bebé, yo te conozco también, sé que fue para darme celos. No te diré quién, pero llorando por mí te vieron. Por mí te vieron. Deja de mentirte. Se ve que te trata bien, que es todo un caballero. Pero eso no cambiará que yo llegué primero. No te diré quién, pero llorando por mí te vieron. Todo. Puede que no te haga falta nada, aparentemente nada. Hawaii de vacaciones, mis felicitaciones. Muy lindo en Instagram lo que posteas, pa' que yo vea cómo te va, pa' que yo vea. Puede que no te haga falta nada, aparentemente nada. Hawaii de vacaciones, mis felicitaciones. Muy lindo en Instagram lo que posteas, pa' que yo vea cómo te va de bien, pero te hace mal. Porque el amor no se compra con nada. Y miéntele a todos tus seguidores, diles que los tiempos de ahora son mejores. No creo que cuando me llamen me ignores, que después de mí ya no habrá más amores. Tú y yo fuimos uno, hacíamos ayuno antes del desayuno. Fumábamos la juca y me pasaba el humo. Bravo, Toti. Bueno, que vos pareceu, Tania? Oye, teño que decir que onte xa apuntaba maneiras, non? Pero cando ahora se acercaba o público, como animaba o público tal e cual, sí que aí había unhas cousas que os finales de frase estaban aí un pouquiño floxos, pero compensáchelo co resto, vale? Ca animación do público e co flow que lle deches non estivo mal, a verdade é que me gustou bastante. Muchísimas gracias. Bueno, Rubén, unha apreciación, Toti. A vocalización é moi importante para min. A veces cantando fai que eu non sei o que decides a veces, créeme. Sí, pero non é solo ti, sino moitos compañeiros, moitos compañeiros teñen ese defecto de cantar susurrando, e a mí gustame que a xente vocalice ao cantar. Simplemente eso. Muchas Parabéns. Estou de acordo con Pili, pero estaba a pensar eu que non sei se igual ten un pouco que ver co estilo, que Urbán é un poquinho arrastrado. Sí, la entendo. Quizáis eso, pero ten razón Pili. Sí. Logo, decía Tania os finais, é certo, os principios e os finais, pero a pesar de todas estas cousiñas, eu, de verdade, no futuro imagínate coas túas propias cancións disfrutando dun concerto aí no mellor estadio que hai aquí en Galicia para disfrutar de todo. Ojalá. Ojalá que pase, vale? Bueno, pois a ver que pasa será final. Toti corre aí detrás do escenario. Temos preparada aí que enerxía onte coa pandeireta. Uxía, como estás? Ben. Sí. Bueno, eu vexo a Osesa sonreínte dende o principio, non? Sí, onte estaba máis seria, Ai, que tal, Uxía? Que che dixeron os familiares, os veciños da actuación? Que tocara moi ben. Sí, claro, é que o fixo Mentir non ben. mentiron, porque o fixo ben. É verdad? É verdad, sí. Que ben Oxe, está... que nos vas tocar? Que? Que nos vas tocar hoxe? Unha cáscara. Unha cáscara, chamas así, unha cáscara?
Bueno, ti toca e ala. Cando queiras. Eu iba a dicir además que están os seus pais aí mirando Hombre, a mesma cariña de ilusión ca onte. Así que nada, pois a disfrutar como fixeches onte o final e moita sorte. Un aplauso para Uxía. Bravísima, que ben o fixo, non? Debe estar contenta ca súa actuación, que volva a sorrir outra vez, Non está tan seria como antes, sí. A mí encántame que está a tocar e tan pronto mira así de rollo a nai, empezase a reír que dice non vou a mirala que senón non toco. Tiñamos aquí unha dúda. O tema, evidentemente, non era o mesmo que o de onte, pero creo que compartían un pouco estilo. E que estilo é este? Muñeira, Jota, que estilo é este? Sabes ou non? Cáscaras. Muñeira. É Muñeira. O de onte tamén era Muñeira? No. Ah, vale. Que non nos acordamos, somos de memoria corta, Uxía. Somos de memoria corta. Pero a mi gustoume, aí a pegada, moi ben, a pandereta. No, ben, eu xe píese que estaba moitísimo máis tranquila que ayer, e moi importante. Sí, estivo disfrutando, creo que o disfrutaches, verdad? Sí. Notouse, Uxía, pois un aplauso moi forte para ela, moita sorte na final. Que maravilla, encántame cando de repente non se soltan esos nervios, ves ese sorriso maravilloso que traen sempre. En fin, bueno, como nos gustaron onte estas rapazas que volven de novo a mostrar a súa arte. Son o Club Rítmica Garimo, adiante! Por favor, pero esta preciosidade de rapazas, vinde aquí, por favor, que se vos besa ben para charlar un ratiño con vos. Pero, Tania, esta fantasía... Onte estaban guapísimas, pero hoxe ainda se superan máis, Que guapas que estades. Bueno, vexo que máis de un body tendes, non? Pero si, hasta o detalle do pelo, daste conta? Sí, claro, por eso digo, ainda máis... Sí. Quedastes contentas onte coa actuación? Sí. Bueno, pois moitas ganas de vervos outra vez. Se vos parece, coller aí posición, o escenario de Xuntos e voso, e a velas actuar, non? Un aplauso moi forte para elas. In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. So we sailed unto the sun till we found the sea of green, and we lived beneath the waves in our yellow submarine.
to play. Pero, por favor, que ben o fan. É unha pasada, Ai, que riquiñas, que guapas, que ben o fan, Pili. A mí pareceme tan admirable velas, de verdad. Que me dará a mí bailar así, pero esa flexibilidad. Pa semana que mentes un body aquí para ti. Eu que levo 2 semanas con un lumbago que me muero. Elas están monísimas. Encantóme, chicas. Aquí oxalá que teña sorte hoxe, pero moita sorte nos campeonatos, que é o máis importante. É verdade. Además, é que son profesionais, non sei se botaches o ollo. A maneira de entrar é de profesionais. Podeis facer como facedes cando entrades, así como se forades nadadoras. Mira, camiñando un pouquinho así. A partir de agora, Rubén, a partir de agora hai que entrar Vamos, así. chicas. Venga, Vamos. Veña, pues un aplauso así ao backstage. Pois con ese ritmo, rapazas, que vos parece se ides ao backstage? Moita sorte na final, porque o fixestes. Vamos, bárbaro, un aplauso para elas, guai. Adiós. Estou preparada con Trini ao cuadrado, como as bautizamos onte, e así non sei se se van a quedar. Un aplauso, Trini nai, Trini filla, que é unha maravilla vervos e que os se volvedes a dalo todo, Trini. Por suposto. Que sexa o que teña que ser, importante disfrutar e sobre todo que a miña nai. Outra coreografía que entendo que volvestes a ensaiar duro estos días. Sí. Pois nada, desesando ver de novo esa coordinación, ese cariño que vos tendes no escenario. Mirade onte como nos fixestes disfrutar. Estamos deseando vervos de novo, así que un aplauso para as Trinis. De l'amour, je t'aime, je suis fou de toi, je t'embrasse. I saw her eyes like rain in May, a Paris night, Champs-Élysées, a flickering light, a note café, or should I run away? One night stand, a small hotel. She broke my heart, heaven and hell. I was so wrong, she knew it all. Now I'm waiting for a call. Baby, I'm a Rockefeller, I'm a fortune teller, I don't promise you my heart. Baby, I'm a Rockefeller, baby, but I tell you, we can try a Grammy star. Madre mía, de verdad. Vamos a ver. Contame, Trini. Prometiña a miña nai que se salía en este baile iba a facer unha cousa. Darme negro, Trini. Sí. Bueno, para ti e para todo o público. Marisco Recio, patrocina este cangrejo. Bueno. Que foi unha posta na casa, non? Vete pa cá, Trini, que non tes micro, senón non te escoitan. A verdade é que as dúas teñen un valor. Ela por facer o do cangreso.
A nai, a verdade, porque mamá, quérote moito, pero non te imagino bailar así, o sea que moito mérito para Trini, mamá, por esos pasos que te marcas, Pili, estás en palabras? Non pode falar aínda que están as dúas. Esta noite non dormistes, non? Más o menos. Esta noite tú vastes toda a noite ensayando. No. No. Ensayamos pola mañán. É lo que ensayaste, non paso do que creio. No, eso xa non fai anos. Ai, sabe. Ai, Dios, As Trinis... tiña unha cosa Non chores, Tania, non chores. Tiña unha cosa que decir que era, joder, Trini pequena, foches un pouco cabronceta porque lle puxeches unha coreografía a tua nai que, madre mía, eu penso como este, non imagino a miña nai bailando este ritmo. Ahora tamén che pregunto, que lle deches a comer a tua nai hoxe? Que lle deches de comer a tua nai hoxe? Pois comimos pescado con patacas cocidas. Pois menos mal que lle deches o pescado e non o churrasco, porque se lle deches guardar o churrasco, madre mía. Parabéns, chicas. Ben de proteínas, moito sentido do humor que o que nos gusta aquí en Xuntos. Un aplauso para as Trini. Aí está tua nai, de novo aí, detrás do escenario, Pili. Benvido. Muchas gracias. Antes xa te saludei, tuve a oportunidade de falarche, hoxe vexoche moitísimo máis tranquilo, máis sereno, pinta que sabes perfectamente que non entras dentro do concurso, pero esa espiriña que tiñamos de querer escoitarte, porque si tiñas un mensaxe moi bonito que decir, e que te escoitáramos todos e que non podeches decir, e hoxe queremos que o fagas. E sabemos perfectamente que o vas a conseguir. Muchas gracias. Moita sorte. Eu vexo con moita seguridade, Rubén, Sí, que importante o sí. apoio dos pais, esa naia que Joba. vemos aí detrás do escenario, orgullosa, grabando con móvil, emocionada. Súper importante, imagínate, a nai emocionada, nos emocionados porque sabemos o que se pasa encima de Estea, deunos moitísima mágoa que non pudieras facer a actuación, esa entendemos perfectamente a emoción da tua nai. Estamos todos contigo esta tarde no plató porque sabemos o artista que eres e queremos que de verdade luzcas como artista que ti es, vale? Espero estar a la altura, de verdad. O estás a... Pois non imos dilatar máis este momento, Juan, a comerse o escenario. Un aplauso. Yeah. Hey. Hey. Vivo buscando la cura en el culo del vaso que me bebí ayer. Engordé exagerado, adelgazo unos 15, volví a cogerlos otra vez. Me he quedado solo en el tercero donde había sonreído una vez. Me fumo un cigarro tirado en la cama esperando que todo se acabe. Lo siento mamá, sé que te fallé, pero juro que no lo hice aposta. Es solo que el barrio parece bonito, pero si fallas no perdonas. ¿Por qué me siento tan solo si vivo rodeado de personas? Dicen que Dios no ahoga, pero hace tiempo que en el cuello ya noto la soga. Y sé que merezco más que un simple chaval sentado y fumando en su cuarto. Quizás la mejor cura de todo esto simplemente sea un buen abrazo. Éramos niños de 13 tirados en un banco, quedándonos tontos de fumar tanto. Y se ha quedado Juan, ya casi ni río, pasando frío con la chusta en la mano. El tonto del espejo no quiere mirarme a la cara. Sabe que está jodido como un ya lo pille por banda. Yo todo ingenuo creyendo en los cuentos de hadas. Ahora buena cara y tiro pa'lante, mientras por dentro mantengo la calma. Y no quiero llorar porque juré que nunca lo haría. Quiero parecer fuerte y duro, pero eso es una tontería. Ahora solo lloro si tengo 2 botellas de whisky encima. Ojalá saber soltarlo todo, eso sería una alegría. Pero vivo buscando la cura en el culo del vaso que me bebí ayer. Engordé exagerado, adelgazo unos 15, volví a cogerlos otra vez. Me he quedado solo en el tercero donde había sonreído una vez. Me fumo un cigarro tirado en la cama esperando que todo se acabe. Yo. Por favor, que pasa tu Ana y a darte un abrazo. Segunda vez ya. Bravísimo este momento. Bueno, qué alegría vervos por aquí os dous outra vez. Gracias. Ay, qué momentazo. Gracias por la oportunidad que le disteis. Es un orgullo para nosotros, siempre lo ha sido. Siempre.
Qué bonito, y ver a vosa emoción. Ay, ¿cómo te sientes, Juan? Qué maravillosa tu Anai. Siento un lastre, me he quitado el lastre de encima. Y como en la entrevista dije, yo solo quería venir aquí y sacarme el lastre de encima. Además, esta canción representa mucho un pasado muy malo que tuve en aquel momento. Y para mí, como soltarlo aquí es como decir, vale, una nueva etapa y ya está. Mira, hay que te esa Pili que está sorpresa. Estamos todos muy emocionados, Pili, É que me toca, sabes por qué? Porque hai tanta xente como ti tan xoven pasando por ansiedades, depresións, e que non se vos escoita, que non... Eu pediría, bueno, a veces non podo ahora. Tireino máis tarde. Un aplauso para nosa Pili. O que quere dicir que hai moita xuventude que está como a ti e que dar o paso de ver a realidade e transformar o que pasa nun cambio e poderlo contar aquí, que moitísimas felicidades. Creo que te quere dicir, Pili, que eres un campeón e que enhoraboa por este paso que diches na túa vida, vale? Muchísimas gracias. Sí, porque é que hai que ter moita valentía, Juan, para volver ao lugar onde tivestes ese bloqueo, Tania, e dicir, volvome a enfrentar a iso, é super importante. Totalmente, pero é que ademais é unha canción escrita do seu puño e letra, coa súa nai. Eu volvería a estar, creo que se estou na túa situación, volvería a estar igual de nervioso, pero ti medracheste e dixeches, aquí estou eu, saco adiante, e é que ademais notouse na interpretación. Como estabas botando ese lastre fora, de verdade, noraboa, e solamente che deseo o mellor a partir de agora nesta nova etapa. Quero admitir unha cousa, eu non son consumidor deste xénero en Seral, e teño que dicir que a mí os pelos é creo que a primeira vez que cunha canción deste estilo se me pon os pelos de punta. A vivín e vamos, sentí moitísimas cousas. Chicos, vos parece se facemos unha cousa antes de que se marche? Non queremos que marches, que ti terías si estiveras concursando, vale? Una, dos, tres. Gracias, muchas gracias. Moitas felicidades, de verdade. Bueno, antes de irme quería, bueno, aparte de dedicarle este momento a mi madre, a mi padre, a mi hermano y a toda la gente que cuando llegué a casa me dijo que siguiera intentándolo y que no me quedara aquí, tengo un amigo que se llama Richie, que está en el hospital ahora mismo y quería dedicárselo a él porque, hermano, vas a salir de este y ya verás como de todo se sabe. Te quiero mucho, tío, de verdad. Claro que sí, pois aí queda ese saúdo para Richie. Muchas gracias. Juan, moitas grazas por volver aquí e darnos esta lección de vida. E un bico moi grande, Juan, sorte! Un dos nosos concursantes vai continuar optando a esta segunda tempada. En fin, pues... Hola a todos, Uy. De verdad. Ay, de verdad. Calabacilla, ¿qué quieres, de verdad? Bueno, pues ainda que pensades que non teño corazón e esas trapalladas todas que tendes, vai moita sorte a todos os finalistas que tendes aí hoxe que valen todos ouro. Bueno, venga, Calabacilla dicindo algo agarimoso para variar. A ver, filla, que algo que nos estás mareando xa moito, Calabacilla. A ver, non querides saber que día vou a ir? Si, vas a ir dunha vez. Pois atentos todos, Porque vou estar no plató de Xuntos, puntual para que Pili non se enfade. O próximo domingo a partir das 3:30 da tarde. Madre mía, como te faz de rogar, filla miña, pero Calabacilla. Cala, Rocío, que ao final vou me arrepentir. Prométesme que esta vez non me fallas, que ves? Home, ahora teño ganas de carita a carita con todos vos. Que teñades todos a lengua moi suelta. Nos temos o día libre do domingo. É justo o día que non vemos aquí. Pili, Pili, a ti a primeiriña que quero ver. A primeiriña. Bueno, pois Garabanciña, esperamos que esta vez sí, puntual. Muller de palabra, Rocío, aí estarei. Ai, Dios mío, que nervios. Galicia vai coñecer a Garabanciña por fin. Moi ben, moi ben. Que nervios. Bueno, temos toda a semana para procesar este momento e agora non imos a facer agardar máis os nosos concursantes que están xa dos nervios normal porque queren coñecer o veredicto. Tania, valoracións.
Toti, que tal? Teño que dicir que, aínda que hoxe me gustaches moito, como animaches ao público, como fixeches a túa actuación e tal, sí que é certo que igual o xénero de onte me gustaba máis, pero bueno, eso é cuestión de gustos, Eso non quita que o fixeras de maravilla e que me gustase moito a túa interpretación. Eu esta tarde vou che dar un 7. Un 7 para Toti, moi ben. Estaba aí a pensar o de estilo que di Tania, pois fíxate, Tania, que a mí gustame máis hoxe? máis este estilo. Non, Non, porque creo que é o estilo que lle pega a Toti, creo que é o estilo que ten que seguir no futuro. Son sincero, creo que no futuro sí que tes tal, pero tampouco sou meigo, vale? Entonces, vou a ceñirme o que pasou aquí. Ui, son técnicas para que non caia. Vale, entonces, se me quedo co que pasou esta tarde, a miña nota é un 8, vale? Un 8, moi ben. Pili. Toti, quizá me gustou moitísimo máis a actuación de onte que a de hoxe. Dixecho antes pola vocalización, que me gustou un pouquiño máis, non? Pero ainda así encantarame verte este ano por aí coincidindo nos estelares, vale? Un 8 pola miña parte. Un 8. 23 puntos. Bueno, imos con Uxía, nosa pandereteira. Tania. Uxía? Que me tens que facer? Ai, o sorriso, ai, estamos. Uxía, tomaches nota, porque hoxe sorriches moito máis. Da igual que sorrías ou non, porque a pandeireta tócala miña reina de maravilla, de verdade. Eu esta tarde vou dar un 8, pero non perda o sorriso, Un 8, Rubén. Totalmente de acordo, a pandeireta tocas genial, solamente que a veces nos gustaba y nos desconcertaba o de que te ridas, logo volveras aí, pero era hasta gracioso, gustábame mi moito. Esta tarde tes da miña parte 8 puntiños tamén. Un 8, moi ben. Pili. Uxía, o teu cambio de ayer entrando temblorosa no esteario, roja como unha jarana que entraches. Tan nerviosa estabas que te saleu unha actuación pletórica. Hoxe, cando che vin entrar, vías con esa sonrisa, viñas tan bonita, fixéxelo tan ben outra vez que mereces outro 8 esta tarde. Moi ben, 24 puntos, Uxía. Bueno, pois imos a coas nosas rapazas de Marín, Club Rítmica Garimo, Tania. Guapísimas que veñen hoxe, máis guapas aínda que onte, que era imposible. Chicas, de verdade, tedes unha enerxía, sodes pa comervos enteiriñas, e aquí non podo dicir outra cousa máis que darvos un pedazo de 8 porque estiveste genial. Un 8 de Tania, Rubén. Estas nenas guapísimas do Club Agarimo, con moitísimo agarimo, é a nota que va esta tarde para vos. Un 9. Un 9! Buah! Pedazo nota de Rubén. Pili. A mí encantastesme, chicas. Que queredes que vos diga? Vindes guapísimas. Si xe complicado, nai e filla que bailen igual, imaginade vos as 5, poñervos de acordo. Pareceume tan bonito, vindes tan guapas, que eu pola miña parte vos a dar, tiquití, un 8. Un 8, moi ben. 25 puntos, ai Dios mío. Eu non sei se vos parece que fagamos un reconto, como vedes, porque, ai Dios mío, que volve estar a cousa moi apretadiña. Lembro que, en fin, que solamente un dos nosos concursantes vai pasar a final, a data da final, por certo, que xa vai quedando menos. O xurado está cada vez máis exixente, así que facemos aí un recontiño de como vai a cousa. Toti ten agora mesmo 23 puntos, Uxía, nosa pandereteira, un máis 24, Club Rítmica Garimo 25. Agora mesmo as nosas rapazas pasarían a final, pero as trinis tamén estiveron moi pletóricas. Así que agárranse da man, nervios, non me extraña, porque aí vai o veredicto para as trinis, Tania. A min deixaronme en shock as trinis hoxe. Eu non sei, de verdad, eu non sei que pescado comestedes, pero destes unha enerxía, Bueno, buscaba o recio este. Non, unha cousa, antes de marchar. Como era o movimento? Como era? Pois eu, con esta tarde, vou dar un 7. Un 7!
sentido de humor que non falte. A nécora de Tania Beira. Oe, Eso é un novo paso de baile, non? Sí, o paso da nécora. Mira, o paso teu vai a quedar como marcado o paso da nécora. A partir de Veña. ahora, porque non se me dá... Tenemos que metelo aí nun merenguiño no, Sí, no sí, o grupo. paso da nécora. A ver, a mí, sobre todo, Trini pequena, Trini nai, Trini filla, o estou fan da túa nai, porque de verdad que é moi difícil. Non me imagino, como dicíamos antes, a miña nai bailar así. Creo que rompe un p*** aí. A ver, Bueno, te rompes un dedo, así que tampouco ven de herencia eso. Un 6. Un 6 para as Trinis. Pili. Eu a miña máxima admiración para as dúas, porque volo currastes, non só currastes o baile, sino que tanto ayer como a hoxe vide super conjuntadas. Guapísimas. Os tenis, os pantalóns, os niques, o sea que moitos parabéns. Seguid así con esa alegría, que para min é espectacular. Un 7 esta tarde para vos. Un 7. O que fai un total de 20 puntos. Club Rímica Garimo clasificado para final. Ata aquí chegamos hoxe. Ata a próxima fin de semana. A vida é moito mellor. Xuntos, gracias por estar aí. Amiga desa noite, adeus a todo tú. Eu non poderei salvarte, poderás facelo ti. Vírte desnuda co seu baile demencial, que perde o sorriso e te saltas a bailar, y te saltas a bailar.